A elaboración do Orzamento 2025 do Concello de Moaña estivo marcada por un proceso participativo no que os 7 concellos veciñais priorizaron os investimentos para cada parroquia. Un ano máis, mantemos un elevado nivel de gasto social na procura de garantir unha calidade de vida digna a toda a veciñanza. Tamén garantimos o mantemento ou mesmo o incremento da actividade cultural e deportiva que enche cada ano Moaña de vida. Apostamos por un desenvolvemento sostible, preservando e poñendo en valor o noso medio rural. Tamén estes orzamentos permitirán unha importante mellora das infraestructuras do concello, con especial énfase nas deportivas e grandes obras que permiten reformar o espacio público para poñelo ao servicio da veciñanza. Presentamos un documento equilibrado en ingresos e gastos en 14,2 millóns de euros. Dentro dos gastos, imos percorrer os principais investimentos nun mapa das parroquias de Moaña. En Tirán, entre outros, destaca o camiño escolar seguro, as obras de mellora na nave de deportes náuticos e o inicio dos trámites para a humanización da contorna da Casa da Cultura. No Cruceiro, destaca a humanización da contorna da Igrexa de San Martiño e obras de mellora en diferentes espacios e camiños no Casal e Abelendo. En Broullón, proxectaremos unha nova rede de abastecemento na parte baixa e invertiremos en melloras de diferentes camiños e na protectora municipal. Na Fraga, destacan os traballos técnicos para a nova senda ao Mirador. En Verducedo e o Piñeiro executaremos diversas obras de mellora nos camiños, parques infantís e Casa da Cultura. Na Paradela destaca a nova rede de abastecemento e mellora no vial Amarrúa-Paradela. No Rosal acometeremos obras de melloras no pabellón e na piscina, ademais de afondar na estrategia Real d'Arca. Na Praia e Seara destaca a finalización das obras nas carpinterías de Ribeira e a mellora da accesibilidade na súa contorna, xunto con outras obras de mellora nos espacios públicos nesta zona. En Meira, destaca a reparación dos campos de fútbol 7 dos colexios e a humanización da Rúa da Praia, xunto coa estrea do seu novo centro sociocultural e outras obras de mellora en camiños da parroquia. Continuaremos tamén coa rehabilitación da Torre de Meira. Temos previsto tamén diferentes estudios técnicos na Moureira e acometer por fin a senda da Baixada Guía. En Tomaio, acometeremos obras no Centro de Saúde e na Casa da Cultura, ademais de mellorar alumeado e viais, mellorando tamén a accesibilidade no cemiterio. Tamén continuaremos coa mellora da estrada de San Lorenzo, no tramo Carballido á Costa. Ademais destes investimentos, prevénse outras cantidades para centros de ensino, mobiliario urbano, sinalización varia e adquisición de maquinaria. Estes son os investimentos para 2025, pensados para mellorar a calidade de vida da veciñanza de Moaña.